Bos días a todos e a todas. Non está no programa, pero encargarme a min a honra de presentar a Anselmo. Pero antes de nada, quero facer unha advertencia que el ten que marchar casi inmediato, de modo que ao final da súa conferencia podese facer preguntas. E tamén, tampouco está no programa que antes do descanso, do primeiro descanso, pois vai haber un debate, unha posta en común das dúas persoas que interveñen despois. Tampouco está no programa. O que sí está no programa é a posta en común final sobre as 2 da tarde. Ben, Anselmo López Carreira, natural de Vigo, licenciouse en Xeografía e Historia na Universidade de Santiago en 1976. Eu licenciei en 1975 ou 74, non me acordo. E doutorouse na mesma universidade en 1994. Actualmente xubilado, foi catedrático de secundaria e profesor titor da UNED, así como doutor vinculado ao Instituto de Estudos Padre Sarmiento. Os seus campos de investigación esténdense á historia da sociedade urbana baixo medieval, como a cidade de Ourense no século XV, etc., a cidade medieval galega, ou a edición tamén de fontes documentais. Os irmandiños, é un gran especialista dos irmandiños, sobre o tema dos irmandiños en Galicia. E tamén, e sobre todo, o reino medieval de Galicia. Por exemplo, o libro dos reis de Galicia, que moitos, os que estudiamos nesta época, na época anterior, pois parecía que Galicia non tiñamos reis. E el presenta un elenco moi numeroso, obviamente, pois, bueno, depois, se quere, non sei se entrará no tema. É un libro que para mí é unha Biblia, é este, o Reino Medieval de Galicia, en Vigo, a nosa terra Vigo, de 2005, que eu, como vedes, teño aquí sinalada por todas partes, pois tamén foi para min un descubrimento, porque na facultade, pois, Galicia só tan excepcionalmente falaban dela, non? Hai incluso historiadores que venden moitos libros hoxe en día, como, por exemplo, un tal Juan Eslava Galán, que non hai tanto, escribía sobre a súa, era unha historia para escépticos, historia de España para escépticos. E cando falaba de que Fernando I dividira o territorio, o reino, nos seus fillos, dándolle García Galicia, Afonso León e Sancho Castela, botaba as mans á cabeza e dicía: Galicia, que nunca antes había tenido reino. Xa vemos o nivel. Ben, pois tamén participou en manuais colectivos da historia de Galicia e unha historia xeral, unha historia de Galicia xa do ano 1979, que incluso era un risco de algún xeito falar deste tema, unha historia xeral de Galicia no 97, e elaborou tamén unha curiosa historia de Galicia, un percorrido histórico sobre o río Miño, a través do río Miño, non? Últimamente, con Xosé Manuel Andrade Cernadas, publicou un libriño que, desde logo, recomendo para enterarnos rapidamente, pois, de o nivel de como están os estudos sobre o reino de Galicia, que é o reino medieval de Galicia, crónica dunha desmemoria, que acaba de levar o premio Lousada Dieguez. Ben, ademais de publicar numerosos artigos en revistas e prensas periódicas, tamén colaborou en programas divulgativos da radio e televisión galegas e presentou relatorios en congresos e cursos universitarios da UNED e foi comisario na exposición da Terra de Lemos, o Reino de Galicia, inaugurada en Ourense en febreiro do 2009.
Despois, a ela ia falar deste libro que acaba de recibir dos Reis de León, que de algún xeito, sí, considera, el basease moito na documentación da época en que aparecía o reino de Galicia. E os árabes chamaban Giliquilla, como é, Giliquilla, non? Este tamén o considera, pero tira moito cara a León, pero algo e algo, non? Ben, finalmente, a conferencia non do eu, senón el, que se titula Regnante in Hispania et in Galicia, evolución semántica dos dous corónimos ao longo da Idade Media. Quedan con el. Ahora sí. Bos días. Escoitaseme ben, verdad? Creo que agora teño conectado o micro. Ben, ante todo, naturalmente, moitas grazas á organización por contar comigo para este acto. Moitas grazas especialmente tamén a todos os asistentes porque vese que depositan algunha confianza no que eu poda aclarar sobre este tema. Espero non defraudar. E espero non facelo non só pola miña limitada capacidade, senón tamén porque, mesmo conforme eu fun descubrindo ao longo do meu traballo de preparación desta comunicación, aínda que o período escollido obriga a unha longa diacronía ao longo de 1000 anos, os 1000 anos da Idade Media, o certo conservadorismo do período medieval e dos posteriores, ainda que non sexamos conscientes diso, con respecto ao mundo clásico, ao mundo romano, fai que aqueles conceptos e aqueles significados que se acuñaron na época clásica persistan de maneira bastante teimosa ao longo de todo o período medieval. Por tanto, se esperamos que dende o principio da Idade Media, no século V, ata o seu remate no século XV, que eu vou tratar, ambos os dous conceptos teñan experimentado unha grande evolución, pois comprobaremos ao final que non é para tanto e que probablemente a evolución de algúns destes topónimos corónimos vaise producir con posterioridade ao período medieval. Así que, ao mellor, non é moito o que sacamos en limpo. De todas maneiras, é posible que non haxa moita máis limpeza que sacar, será o que hai. Dou por descontado, e xa o din desde o principio que me puxen mans á obra, e agora, cando viña no coche, por certo, a miña chegada aquí foi bastante desgraciada, espero que non sexa a estancia, exceso de velocidade polo camiño, esbarón pola rúa, e non sabía ben onde estaba o edificio Castelao. Por lo tanto, visitei 3 edificios do museo antes de chegar aquí. Ben, o caso é que din por descontado que non se trataba, e de feito non trato, da evolución formal dos nomes. Houbo, ademais, e siga habendo moita guerra cerca do Galicia e do Galiza. Nese tema non estou autorizado a entrar, máis que como calquera outro cidadán. Teño moi claro cal foi a evolución do nome ao longo da Idade Media e no período en que estamos hoxe, que non é a Idade Media, nós non vivimos na Idade Media, vivimos hoxe, e a Galicia que temos é a que hai, nos guste ou non nos guste, en todos os sentidos. Ben, entón iso descarteino, non ia falar dese tema, senón do significado que ao longo do período medieval teñen eses nomes. A que se chama Galicia, ou calquera, hai un polimorfismo enorme na escritura, supoño que o dirían dunha única maneira, pero escribían de moitas. Ben, a que se chamaba Galicia, a que se chamaba España? E para iso vou facer un estudo comparado, espero non me excederei do tempo, un estudo comparado dos nomes. Aclaro isto porque sobre o nome de Galicia non se ten especulado moito, non se ten investigado moito. O de España sí que hai abundantes publicacións, desde a famosa de Maraval, o nome de España, o nome ao longo da Idade Media, pero para min carecen dun certo defecto, a parte das moitas virtudes que teñen os estudos, por suposto, pero un defecto, e é que toman en exclusiva ese nome, ese topónimo corónimo, o de España. Se facemos o mismo co de Galicia, por exemplo, se só estudásemos
Como evoluciona o nome de Galicia ao longo da Idade Media e non o comparásemos con outros, o resultado que obteríamos sería moi incompleto, moi tergiversado, porque deixaríamos unha cantidade enorme de información polo camiño. Se nos atopamos, por exemplo, fulanito de tal, Afonso VI, rei de Galicia, e só nos fixamos neso, chegaremos á conclusión de que o único nome que ten o reino cristiano ao longo da Idade Media é Galicia. Pero non é así. Hai tamén outros nomes, tamén se di reis de León, reis en Oviedo, reis en Asturias, rei de Castela, da Coroa de Castela. Por lo tanto, é necesario comparalos, porque únicamente a comparación dos dous nomes nos permite ter unha idea máis ou menos aproximada, que se acerque á realidade. A diacronía, xa digo que é a Idade Media, pero a pesar dos 1000 anos de Idade Media, hai pouca evolución. No caso de Galicia, explico, dáse unha evolución completa do ámbito de aplicación do nome de Galicia. O significado é o mesmo, pero o ámbito de aplicación sí que se dá de maneira completa. Ou seja, desde que nos collemos a provincia de Galaiquia na Baixa Romanidade ou o Galiciense Regnum da época de Gregorio de Tours, da época sueva, do século VI, aplícaselle a un espazo xeográfico amplísimo. E o que se vai a ir producindo ao longo da Idade Media e ademais prodúcese dunha maneira completa é a reducción do ámbito de aplicación. Cando cheguemos ao século XV, a finais, realmente percorre todo ese período dunha maneira casi exacta. Cando cheguemos aos anos 80, 90 do século XV, veremos que o nome de Galicia aplícase en exclusiva ao que é a Galicia actual, prácticamente a Galicia actual. En cambio, no nome de España non se produce a mesma evolución. É unha evolución parcial. Imos observar que empeza sendo un topónimo e chega un momento que se convirte nun corónimo. Xa sei que a definición de corónimo é tamén o nome dun lugar, pero eu aquí vou establecer un pequeno matiz. Falarei de topónimo cando sexa meramente xeográfico e de corónimo cando ademais englobe a sociedade que habita nese espazo. Cando se refire a unha sociedade. Verémoslo agora xa na seguinte diapositiva. En realidade, o axuste do nome de España ao que hoxe se denomina España ten lugar ao longo do século XIX, polo tanto, queda moi fora do período que eu vou tratar. É unha evolución que ten lugar durante o chamado proceso de nacionalización de España que se produce durante a creación do Estado liberal a partir do século XIX. Observarémoslo a continuación. Ímonos fixar primeiro no nome de España. Hispania, imos coller o nome de Hispania. Comeza sendo, e durante a Idade Media se vai debatir nunha gran ambivalencia precisamente por isto, é dicir, durante a Idade Media o nome de España vai a ir asociando outros significantes, pero nunca se vai desprender do inicial. O peso da romanidade é enorme, no de Galicia tamén, no de España tamén. España empeza sendo un concepto xeográfico que, ademais, non se aplica, de momento, inicialmente, á Península Ibérica. Inicialmente é aquel espazo que aínda non se sabe que é unha península no que se asentan os visitantes, comerciantes, colonos gregos na zona levantina ou púnicos na zona bética. De momento, eles, mentres non se teña unha concepción global da península e se saiba que a península é unha península, pois simplemente Hispania ou Iberia, depende, parece que Hispania estaría máis unido aos colonos púnicos e Iberia máis aos gregos, probablemente, non está claro. Tense especulado cunha base púnica do nome de Hispania, non? Hispan, a partir de aí, Schulten, que ten traballado o tema, non cree neso, polo tanto, ignoramos a que se debe o nome de Hispania. Iberia, sí que parecía que se debía ao nome do río Iber, e, polo tanto, de aí os habitantes íberos, pero tampouco está moi claro en que sentido vai a evolución. E o mesmo vai pasar co de Galicia, como veremos agora. É dicir, ignoramos exactamente cal é o inicio a que se debe o nome. Púnicos e gregos inicialmente chamanlle Hispania ou Iberia
aquel territorio que queda ao occidente ou no extremo occidental do Mediterráneo que eles non son capaces aínda de deseñar. Polo tanto, son as costas mediterráneas, nada máis. Que hai detrás non se sabe con exactitude, é un terreo ignoto. Haberá que esperar aos romanos. Os romanos dominan, controlan a Península Ibérica, prodúcense a circunnavegación da península e entón, unha vez que se fai, a península rodean os barcos romanos, chegan ata Galicia, siguen ata as costas occidentais atlánticas da Galia e ata Britania e entón sí que xa se poden trazar mapas, o mapa de Agripa, por exemplo, os cálculos moi exactos que no cambio de era fai Ptolomeo, xa con longitudes e latitudes e a situación sorprendentemente exacta das localidades e dos lugares, coñécese xa, aínda que non de maneira cartografiada como a temos hoxe, pero coñécese no século I xa a forma da península e entón, nese momento, Hispania pasa a ser a Península Ibérica. Aínda así, no século VII, xa estamos en época visigoda, pero Isidoro, como se sabe, pois é un compendio da sabiduría clásica na época post-romana, nos di claramente a que se chama Hispania, situada entre África e a Galia, cerrada ao norte polos montes Pirineos e rodeada polo mar polos seus restantes costados. Non é un corónimo tal como eu expuxen ao principio. Non se lle aplica a unha sociedade, senón a un territorio que é unha península. É un nome xeográfico. Naturalmente, ten un deseño tan peculiar a península, tan centrado e tan separado do resto de Europa, que naturalmente pois vai servir tamén para definir en certa medida ou para denominar máis que para definir as xentes moi variadas que habitan dentro da península, que son povos absolutamente distintos. Sería absurdo pretender en época de Isidoro falar dunha nación, ou incluso dunha base nacionalitaria ou étnica dos habitantes da península. O teñen moi claro todos neses períodos que é un concepto xeográfico, pero hai xentes que viven aí, e da mesma maneira que nós hoxe podemos decir fulano de tal é escandinavo, pode ser sueco, danés ou o que sexa, tamén naquel momento se pode referir, Orosio o fai no século V, Idacio tamén o fai no propio século V, falan das hispaniaigentes, é dicir, xentes hispanas. Quen son as xentes hispanas? Son membros de algunha sociedade particular? Non. Son as xentes que habitan en España, como poden ser, para nós, os americanos todos, ou como poden ser os escandinavos ou os habitantes, os balcánicos. Son xentes diversas, pero que efectivamente teñen algo en común, e é que habitan nun territorio perfectamente delimitado. Idacio fala dos hispani, dos hispanos. Quen son os hispanos? Pois eso, son xente variada que viven na península. Claro, unha vez que coinciden estes dous conceptos ou estes dous sentidos baixo o mesmo concepto, por unha parte, a significación originaria e dominante que é a xeográfica, pero por outra parte, a que ven engadida e é que lle dá un certo sentido de unidade ás persoas que habitan ali, pódense empezar a producir certos problemas de denominación. Por exemplo, está claro que Hispania non é un concepto político en época da romanidade. Por certo, está moi repetido, sábese, pero repítese moito, incluso en historias publicadas actualmente, que falan da famosa, moi famosa, provincia romana de Hispania. A provincia romana de Hispania é famosa, pero faltalle simplemente unha cualidade que é a da existencia. Nunca hubo unha provincia romana de Hispania, non existiu nunca. A unidade política do Imperio Romano son as provincias, son as entidades políticas. Isto é moi importante, especialmente no caso de Galicia. Verémoslo a continuación. Nun territorio denominado Hispania hai 5 provincias. É dicir, hai 5 unidades políticas que entre elas non teñen realmente unha relación política. Todas teñen o seu gobernador e tal, que depende directamente de Roma. Ahora ben, para a determinados efectos,
créanse, especialmente no Baixo Imperio, depois da reforma de Diocleciano, poñamos principios do século IV, finais do III, créanse outras entidades que son administrativas, non políticas. Por exemplo, a efectos fiscais, créase a diócese e vais a crear unha diócese chamada Diócese de Hispania. Claro, confusión. O problema é que a Diócese de Hispania, que é únicamente a efectos recaudatorios, non é política, ni moito menos étnica, a efectos recaudatorios, na Diócese de Hispania inclúese unha provincia que non está en Hispania, senón que está no norte de África, a Mauritania Tinguitana. Por lo tanto, efectivamente, quen vivise na Mauritania Tinguitana non vivía en Hispania, aínda que a recadación de impostos tivese certos elementos comuns nas 6 provincias, nas 5 hispanas, máis na Mauritania Tinguitana. Por lo tanto, nese caso, Hispania non responde máis que a isto. E a efectos militares vanse crear enormes circunscripcións e todas as provincias hispanas vanse incluir xunto coas provincias da Galia e de Britania nunha prefectura que se chama Prefectura das Galias. Efectivamente, quen vivise na península en calquera das 5 provincias en Hispania non vivía nas Galias. Da mesma maneira que quen vivise na Mauritania Tinguitana non vivía en Hispania, pero a efectos militares estaban incluídos na Galia. Por lo tanto, vemos que aquí a confusión que se crea é bastante grande. Esta confusión veremos que non se transmite cara a Idade Media, porque unha vez que o Imperio Romano desaparece, prefecturas e dioceses perden toda eficacia. Van a continuar as provincias, eso sí. Galaequia, tampouco coñecemos a orixen, pero aquí o nome de Galaequia nace dunha maneira completamente distinta ao nome de Hispania. O de Hispania era xeográfico, o de Galaequia é un etnónimo. Non hai un territorio inicialmente chamado Galaequia, senón que hai unhas persoas, uns habitantes dos castros ou do que sexa, que teñen algún elemento étnico común de tal maneira que desde fora se poda crear un exónimo e chamarlles, é desde fora, desde onde lle poñen o nome. Falase dos Calaicoi. Isto non nos soluciona, en realidade, a orixen do nome de Galicia, senón que simplemente o traslada. O traslada aos Calacoi, porque se chamaban Calaicoi os galaicos. Non sabemos por que se chamaba así. Chamábanlles. Hai un texto de Estrabón, no século I, que me parece que quizás non se explotou suficientemente, ou ao mellor non ten moitas posibilidades de ser explotado, pero a mí sí que me chamou a atención. E é que Estrabón, na descripción que fai dos habitantes de toda esta zona, famosa descripción chea de lugares comuns, de prexuizos, non? Os habitantes de por aquí durmen deitados, comen sentados, diremos, é normal. Non, para un romano tal hai que comer reclinado. Estes son os bárbaros que, mira, que se sentan, beben auga en vez de beber viño tinto, que é o que beben os romanos, cheo de presuizos, de lugares comuns. E nos di, e como lle chama Estrabón a esta xente? Chámalle os habitantes da montaña. Parece que é unha descripción, pero mellor hai algo de topónimo aí, ou de corónimo. Oreioi, litoi, chama, e os habitantes das montañas. Claro, entón isto pode nos levar a unha raíz cal, que atoparíamos en Calaequia, ese cal que significase pedra ou monte, e entón, efectivamente, a mellor Estrabón está dando o nome xusto a esta xente. Calaicoi poden ser, por traducción exacta, literal, os habitantes das montañas. É posible que o nome de Galicia sexa eso. Logo, claro, pasouse do Calaicoi a Galaicoi, pero inicialmente parece que dos Calaicoi ven os Calaiqui, Entón, podían ser os habitantes da montaña. É posible que o orixen do nome de Galicia sexa así, non o podo asegurar, simplemente é unha hipótese. Galicia sí que constitúe unha provincia. A provincia de Galaequia, entón sí que constitúe unha unidade política, non xeográfica. Non hai ningunha unidade xeográfica en Galicia. Na Galicia de hoxe sí, pero na Galaequia romana ningunha unidade, nin étnica nin xeográfica.
No século IV-V, século IV, a finais do III, coa gran reforma de Diocleciano, vaise crear a Galicia que se transmite a Edade Media. Isto é moi importante telo en conta, porque, claro, xurde rapidamente a pregunta: como é que o reino medieval, vamos a ver, se chama Reino de León, Reino de Asturias, e ora nos decimos, non, se chama Reino de Galicia, o nome medieval é Reino de Galicia, aínda que os reis vivan en León, en Asturias, que iban en Oviedo, e hasta o século XII claramente o Reino de Galicia, verémolo inmediatamente. A explicación é bastante fácil se temos en conta de que Galicia se trata. Trátase da Galicia que chega ao final do Imperio Romano, que é a Galicia dos 4 conventos, non dos 3 conventos. Non é a nova citerior do século II, do século I, do século II, sino a do século final de 3, 4, 5. Cando chegamos ao final do Imperio Romano, esa é a Galicia que existe, a Galicia dos 4 conventos. Son os máis coñecidos, o bracarense, o lucense, o asturicense, pero a reforma de Diocleciano inclúe un 4º convento, que é o convento cluniense, que prácticamente duplica a extensión da Galicia romana, porque lle engade todos os territorios da meseta ata os Pirineos. Esta é a Galicia que chega á Edade Media, unha Galicia que se estende desde a cidade do Porto, desde o río Douro, ata o territorio dos vascos. Temos, afortunadamente, dúas citas de gran autoridade, que unha delas, polo menos, quizás nos chegue por certa casualidade. A primeira é de Orosio, no século V. Orosio, nas súas historias contra os paganos, di textualmente: Cántabri et Astures, Galaecia provincia Portiosum. Cántabros e Astures son parte da provincia de Galaecia. Asturias está na Galaecia. Os cántabros, o que na Edade Media será a Asturias tamén de Santillana, os cántabros e os astures son parte de Galicia. Esta é a idea que hai de Galicia neses momentos, e a que vai persistir ao longo da Edade Media. Por fortuna, no século VII, Isidoro, non sei moi ben por qué, o máis probable é que Isidoro colla a Orosio, a definición romana de Orosio que acaba de facer, pois senón a coincidencia sería sorprendente. Orosio era galaico, probablemente de Braga, entón é normal que no momento de simplificar fale de Galicia, pero Isidoro era un hispano-visigodo, pero nas súas etimoloxías, cando está describindo as diversas partes xeográficas do mundo coñecido, chega un momento que nos vai explicar que é unha provincia e que son as rexións, que fala regiones, que é unha provincia, e nos di, regiones partes sum provinciarum. As rexións, son parte das provincias. A entidade básica é a provincia. No século VII, naturalmente, a provincia romana xa non existe, pero o reino visigodo vai manter a división clásica romana en provincias. Son partes das provincias. Por exemplo, Sicut, en Galicia, Cantabria, Asturia. Cantabria e Asturias serían porcións ou serían rexións que forman parte da provincia de Galicia. Unha Galicia estendida desde o Atlántico ata os Pirineos non ten unidade xeográfica ninguna, mentres que Hispania sí que a ten. Non é posible definir unha unidade xeográfica nin étnica, porque probablemente na Galicia castresa, sí, os galaicos iniciais sí que terían unha unidade étnica, pero desde logo a Galicia xa con bárdulos, baceos, etc., e vascos non ten unidade étnica ninguna. Por lo tanto, é unha orixe claramente distinta dos dous nomes. O reino dos suevos introduce unha novidade, e vou moi lento, teño que ir máis rápido. No século V, falase de que os suevos, di Idacio, constituen un reino e se fala dos galegos e dos suevos. Efectivamente, falemos do reino de Galicia desde o momento en que os suevos ocupan Galicia, ocupan a Galaecia. Pero quizás no século V hai que facer unha diferencia. Desde logo, para Idacio, os suevos non son galegos. Por unha parte hai suevos, por outra parte hai galegos. Por tanto, é posiblemente sexa xusto falar máis ben do reino dos suevos que do reino dos galegos. Os galegos son os galaicos romanos e os suevos aínda non o son. Pero,
Cando desaparece a crónica de Idacio e damos un gran salto de, creo que de 80 ou por aí 75 anos ata o século VI, sin información, cando reaparece a información no século VI, e especialmente nos ven gran parte de Francia, de Venancio Fortunato, de Gregorio de Tours e de outros autores, nos ven tamén de Isidoro de Sevilla, nos ven de Xoán de Víclaro, que eran visigodos ou hispano-visigodos, aí xa prácticamente non se fala de suevos. Tamén se fala, porque a monarquía era sueva, pero xa se fala do galiciense regnum. É dicir, que xa se deu aí certa síntese. Incluso, bueno, aí temos na historia dos francos que poñen no século VI, aparece o galiciense regnum, que fala Gregorio de Tours, e Gregorio de Tours introduce outro termo moi interesante, que é os galisuevos. O título dun dos apartados dos Miragres, creo, de San Martiño, é de Galis Suavis. Hai consciencia de que existen galegos e suevos, pero tamén de que se produciu unha fusión, para empezar unha fusión religiosa pola conversión dos suevos ao catolicismo. E, sobre todo, hai outra novedade con respecto á Galaecia romana. Os suevos non van a dominar gran parte do convento, probablemente do convento cluniense, é dicir, a zona extrema da meseta a van a acabar ocupando pronto os visigodos. Pero, en cambio, desde o século V e ata o final do reino, os suevos dominan unha gran parte da provincia de Lusitania. É dicir, o límite do reino suevo non está no río Douro, senón que chega ata o río Texo, nas proximidades de Mérida, Lisboa, Santarém non, pero chega ata o sur. Sempre se vai a ser consciente ao longo da Idade Media de que o sur do río Douro non é Galaequia, é Lusitania. Mais, políticamente, esa Lusitania pertence ao Reino de Galicia. Por iso tamén vai a estar políticamente incluída no Reino de Galicia e se vai poder denominar Reino de Galicia. Sabendo, non obstante, propoñer un exemplo, os Estados Unidos de Norteamérica, pero todo o mundo sabe que Hawái non está en Norteamérica, aínda que políticamente si o estea. Ben, o parroquiale Suevum, da segunda mitade do século VI, Teodomiro fala da reunión dun... Perdón, este creo que o incipit do segundo concilio de Braga. Nos di, in provincia regni nostri, in tota Galaequia regione. In tota Galaequia regione. Toda Galicia celebra o concilio. E se vemos as dioceses ou as igrexas que participan, os bispos que participan nos dos concilios bracarenses do século VI, vemos que están desde Lamego, Viseu, efectivamente xa en territorio lusitano, ata Britonia, no norte cantábrico. Época visigoda. Na época visigoda, Galicia sigue sendo denominada provincia de Galicia, Xoán de Víclaro lle chama así. Na provincia de Galicia, naturalmente, provincia non ten nada que ver co que nos hoxe denominamos provincia, senón que ten que ver co concepto romano, que se mantén. No século VII vai haber unha reclamación do bispo de Mérida, en Galicia está xa incorporada desde final do século VI no reino visigodo, vai haber unha reclamación no sentido de que os territorios situados ao sur do río Douro non son galaicos. Lémbrase a provincia romana de Galaequia. Non son galaicos, sino que son territorios que deben pertencer non á metropolitana de Braga, sino á metropolitana de Mérida. Reclámanse. E entón, en época visigoda, xa na época bastante final, a segunda mitad do século VII, vaise separar o territorio lusitano de Galicia. E Galicia volve a ser a Galicia romana, sin os territorios lusitanos que se reincorporan a Mérida. No terceiro concilio de Toledo, que é o primeiro concilio que ten lugar no reino visigodo despois da incorporación de Galicia, que foi 4 anos antes, 575, di que no concilio de Toledo reúnense bispos de toda España, da Galia e de Galicia. Durante o reino visigodo, Galicia sigue mantendo unha personalidade política e denomínase Galicia a provincia de Galaequia. Xa
un poquinho despois en os territorios lusitanos. É a reforma de Recesvindo no século VII é o que lle extrae, lle quita a esa Galicia os territorios lusitanos. E fixémonos que no Cuarto Concilio, no século VII, fálase de que Sisnando, un rei visigodo, é rei de España e da Galia. No Concilio de Toledo aparecía os bispos de toda España, Galia e Galicia. España son, e esta é unha gran dificultade, España son as 4 provincias da península menos a Galicia, porque aí figura Galicia. Galicia sábese que é unha das provincias romanas, pero distinta políticamente. E a Galia é un pequeno territorio do sur da Galia, Septimania, a Galia, a provincia de Narbonense, a Galia Narbonense, que se cita porque era unha provincia distinta que, ademais, non estaba en Hispania, estaba ao outro lado dos Pirineos. Hispania sigue sendo o sur dos Pirineos, pero sin Galicia. No Cuarto Concilio, en cambio, xa se vai asimilando que a provincia de Galicia, como está na península, pois é susceptible de ser denominada co nome de Hispania globalmente. Ahora ben, moi pronto o reino visigodo desaparece, a principios do século VIII, e entramos na alta Idade Media. Cando se entra na alta Idade Media, trasládase ata ali a memoria que hai da Galaecia romana, do reino suevo-galaico e da provincia de Galaecia dentro do reino visigodo. Esta é a idea que perdura ao longo da Idade Media. Son os conceptos clásicos. Por lo tanto, non nos debe extrañar, fixen aquí esta escolma de textos europeos, que van describindo a que se lle chama Galicia. Por exemplo, os Annales Regnum Francorum. Parte destas descripcións tómanse dos autores andalusís, porque realmente son os autores andalusís no século X, sobre todo, en Jayán e outros, que queren describir que España ou que Al-Ándalus. E entón, de rebote, o describir o que é Al-Ándalus e poñerlle límites a Al-Ándalus, estes límites os poñen con relación, sobre todo, a Galicia, porque é a gran fronteira que ten Al-Ándalus no norte, o territorio cristián, que é Galicia. Lisboa se di que é a derradeira cidade de España. A derradeira mirando de sur a norte. Aí acaba España, en Lisboa. Ibn Hayyan é o autor máis interesante para todo isto. Ibn Hayyan, no século X, nos di que o río Tesio é a fronteira entre Al-Ándalus e Galicia. Aínda considera Galicia como territorio político, sabendo que ao norte do río Tesio non é a antiga provincia de Galaequia, senón de Lusitania, pero considerase que pertence ao reino cristián. Como lle chaman ao reino cristián? Chamanlle Galicia, porque non hai outro nome. Non hubo provincia romana de Asturias, non hubo provincia romana de León. León era a capital militar da Galaequia romana, onde estaba a Legio VII, pero o nome do territorio era Galicia. O nome é Giliquilla ou Giliquilla ou Jalaiquilla, en fin. No leste, cidade de Clunia, cerca de Numancia, por alá en Numancia, ata ali chegaba Galicia. E así temos, varios casos máis, algún moi chamativo, como este dos Annales Petaviani, que nos din que Pamplona a cita entre as cidades de Galicia. Diremos, estes non tiñan idea de xeografía. Tense dito algunha vez. Esta xente de xeografía non sabía moita. Cando nos aparece, por exemplo, incluso dicindo houve unha expedición musulmana que chegou ata Astorga, no corazón de Galicia. E tense dito, non sabían xeografía. Como que Astorga no corazón de Galicia? O de Ibn Haucal, un autor dos andalusí do século X, xa é total. Nos di León e Zamora son cidades galegas e os vascos son, literalmente, cristiáns de Galicia. E Al-Makari, outro autor, nos di unha nación chamada Galicia, que se estende ao longo da Cordillera Cantábrica ata o reino dos francos, é dicir, ata os Pirineos. Ben, como se explica isto? Pois explícase nesa antiga concepción que decíamos anteriormente. Fórmase un reino cristián, que durante moito tempo vai ter a capital en León, e aí establecese a xerarquía de tipo feudal. Condes por aquí, señores por alá, que teñen que rendir pleitesía ao reino de León. Os vascos son prácticamente independentes, pero nese orden xerárquico medieval teñen por riba o rei.
onde está o rei? Pois, mentre non se crea un reino de Pamplona, por exemplo, o rei está en León. Por lo tanto, visto desde fora, políticamente, e nesa concepción xerárquica feudal, todos os que lle deban pleitesía ao rei de León son súbditos do rei de León. E todo ese territorio é o reino de Galicia. Por eso se pode elaborar este mapa que temos, con gran fortuna. Isto é o mapa inicialmente do século VIII. Beato de Liébana fai un mapa, por suposto, idealizado do mundo, simbólico. E aquí temos a versión que quizás máis completa, máis fermosa, que é a versión de Burgo de Osma do século XI. O feito de que a versión sexa tan tardía do século XI cobra moito máis valor para nós. Por que? Pois porque quere decir que ata moi adiantada a Edade Media, xa na plena Edade Media, aínda se seguía mantendo esa concepción inicial. E que é o que vemos aquí? Vemos unha liña vermella que marca a separación da península, da península hispánica, os Pirineos, por exemplo. Vemos aí, vese o cursor? Sí. Vemos aquí dous ríos, este que eu sin gafas non vexo, pero creo que é o Miño, Minios, Durius. Todo este territorio de aquí, grande, aparece cun gran nome, Galequia. A todo ese territorio se chama Galicia. Ao extremo de Galicia lle pon o nome de Asturias, porque Beato de Liébana era de Liébana e era das Asturias, de Oviedo e de Santillana. Pero o nome, en letras grandes, que aparece aquí é Galicia. En Galicia destácanse dous elementos visuais. Un é, quizáis, o que durante máis tempo persistiu, que sería o faro, pon aquí faro, que é a Torre de Hércules, claro, e aquí xa o Templo de Santiago. Aquí aparece o nome Hispania. Hispania é o sur e un territorio pequeno, é dicir, é unha Galicia desmesurada, non importa que non o fose, e unha Hispania moi reducida, o sur do Río Douro, onde aparece, naturalmente eran cristiáns, pois onde aparece a Igrexa mozárabe de Toledo. Esta é a idea que se transmite, esta idea que hai no século VIII, cando Beato elabora a partir, parece que da xeografía trazada por Isidoro, cando Beato elabora o seu mapa, e o que hai persiste nas diferentes copias que se teñen feito do mapa de Beato, pois ata o século XI e ata máis adiante. Así transcurre toda a alta Edade Media con estes dous conceptos en paralelo. Por exemplo, unha carta que manda o Papa Adrián I di con sacerdotibus nostris galeques hispanisco ecclesis. Lle manda unha carta, unha comunicación a todos os sacerdotes ou os bispos das igrexas das Galicias e das Españas. Son dous conceptos que van en paralelo. Neste caso, quen son as Españas? Pois eu entendo que se trata da Igrexa mozárabe, porque España é al-Ándalus. Durante moito tempo, cando en Europa se fale de España, estáse falando de España musulmana, non da cristiá. Por exemplo, aquí, esta vida do emperador Luís, Afonso II, se chama Rei das Galicias. A utilización do plural, naturalmente, ven por toda esa gran cantidade de povos diversos que se incluían desde o río Texo ata o País Vasco. Unha carta posterior xa do século IX a Afonso III, lle di amado fillo Afonso, glorioso rei das Galicias, nunca se utiliza rei das Asturias, nin rei de León, ni moito menos, ou esta crónica do século IX que lle chama Abderramán I, Rex Hispaniae. Por eso non é de extrañar. Aquí cito a Sánchez Albornoz, porque é o creador do paradigma historiográfico académico contemporáneo, pero podíamos citar a Modesto Lafuente, podíamos citar a Gallangos nunha edición de obras andalusís feita no século XIX, pero creo que moi acabada e nos sirve de exemplo. Chama a atención que os historiadores que crean o paradigma da historia contemporánea de España fosen conscientes da realidade, pero esta realidade non se transmitise. Porque ás veces o fan en notas a pé de páxina, pero sabían, é dicir, todos aqueles que se encaran coas fontes coetáneas perciben cal é a realidade, aínda que logo a traduzan de outra maneira. Sánchez Albornoz, Estudios sobre Galicia, di
Se llamaba Galicia a todo el noroeste de la península, pero todo o noroeste non quere decir a Galicia actual, non o cuadrante noroccidental, sino un gran rectángulo que se traza con dos catetos, un dos lados que é o río Douro, extendida, é unha Galicia extendida en liña rectangular. Por outra parte, está firmemente demostrado que los cristianos llamaban España a la España musulmana. Isto é textual e o di Sánchez Albornoz. Porque hai que distinguir o que é o nome do reino do que é o nome da chamada sede rexia. Pódese falar dos califas de Córdoba, e falamos deles, pero o territorio non se chamaba Córdoba. O territorio chamábase Al-Ándalus. Un señor que vivise en Lisboa non vivía en Córdoba, lóxicamente. Pódese falar do reino de Pamplona, e de feito se fala do reino de Pamplona, ou dos reis de Pamplona, pero o territorio chamábase Navarra, por exemplo, ou dos condes de Barcelona, pero dominan moito máis que a cidade de Barcelona. Hai diversas fórmulas que localizamos. O material é enorme, inxente. Escollín algúns casos para que se vexa de onde as diversas posibilidades. Por exemplo, este documento do século IX fala do rei Ordoño e di príncipe Ordoño sedente en Asturias. Hai dúas cousas. Por unha parte, onde está o trono, o lugar, xuntamente con outro concepto. Cal é o territorio que eles dominan? Porque non hai un concepto de soberanía como que hai actualmente. O rei pode ser rei de todo o reino, pero están os señores, que son os que dominan os diferentes territorios. Por exemplo, podemos preguntarnos por que se puso a capital durante algún tempo en Oviedo ou despois en León e non se puso en Braga, que foi capital do Reino Suevo e foi capital metropolitana durante toda a época visigoda. Ou por que non se puso en Lugo, que foi capital provincial, ou por que non se puso en Santiago. Bueno, pois porque Braga era señorío dos arcebispos de Braga, Lugo era señorío xurisdiccional, territorial dos bispos de Lugo e Santiago vai ser dos bispos arzobispos de Compostela. Oviedo non tiña catedral, non tiña señor. León non ten señor, ata que se sente ali o rei e creen as sucesivas catedrais de Oviedo e de León. É dicir, o rei é un primus inter pares. Entón, sedente en Asturias. Outra fórmula, príncipe nostro don Ordoño, residente en Asturias. Non quere dicir que o reino se chame Asturias. Ou, por exemplo, sole un regni o veto. O trono do reino está en Oviedo, porque ali onde vive o rei. Ou, algo bastante tardío, no século XI, regnante domino Fernando in legione, era onde reinaba, onde incluso realizaba algún acto de goberno. Nesa ocasión está en Santiago. Entón se di que é rei en León e en Santiago, e además en todo o reino. O reino era Galicia. Ou Adefonsus Imperator Hispania, era un reino reinante in Quibes Toletano e Toledo. Cando se empecen a incorporar territorios andalusís, entón vai ir incorporando o nome de Hispania. Afonso VI incorpora por primeira vez un gran reino andalusí, que é o reino de Toledo, e entón vai se titular tamén rei de España. Esa ansia de dominio. Ben, Galicia versus Galicia. Ibn Hayyan, que xa o citamos, do século X, nos dá creo que o primeiro dato cronolóxico de sumo interese. Ademais de que, efectivamente, sempre se chama o territorio do reino Jalaiquia, que sería a traducción árabe máis aproximada a Galaiquia, e entón está falando da provincia ou de todo o reino, incluída parte da Lusitania, Ibn Hayyan, nun momento, introduce esta novedade no século X. E é, ao lado do nome de Jalaiquia, que utiliza de Giliquilla ou Giliquilla, non sei como dirían os árabes, nos di que existe Galicilla tamén. Galicilla, que di que é o extremo occidental da Galaequia. Entón vemos que xa desde o século X, polo menos, dentro do gran territorio da bella provincia de Galaequia hai un extremo occidental que ten certa unidade e certa personalidade, aí sí que probablemente de tipo étnico e desde logo de tipo xeográfico, que sería a Galicia actual. Outro autor, tamén andalusí do século XI, o define dunha maneira ainda máis exacta e nos saca de dúbidas. E nos di Giliquilla, que sería Galaequia, Giliquilla,
E dentro del nos di, está formada por todo isto. Dentro de Giliquilla está o país dos Asturis, o dos Purticalis, Castilia, e no occidente o dos Galalica, que son os galegos, que é o que el di que é a Galicia propiamente dita, o sea que hai dúas Galicias, unha a Gran Galaiquia, ou a Galicia extensa, e outra a Galicia propiamente dita. Desde o século X está claro que non se confunden. Ollo, eso sí, comprende o norte de Portugal, ata o río Douro, todo ese norte portugués vai estar moi unido, porque aquí no século XII, Alzurí nos di a todos os que viven ao oeste, pero no oeste da Galaiquia, se les chama galegos, son os Galalica. Na era compostelá, aínda se sigue denominando reis de Galicia, Afonso VI, rei de Galicia, Afonso VI, reguebat Castela e Legione e tota Galaiquia. Pero xa vai aparecendo tamén León por un lado, Castela se vai dividindo. A era compostelá, vou abreviar, para que se queren facer algunha pregunta, vou abreviar dicindo que na era compostelá, século XII, XIII, final do XI ata o XIII, a plena Edade Media, que tamén chamamos, ten lugar un fenómeno que é a desaparición da bella Galaiquia. Aí sí que se divide. Como se divide? Pois por unha parte, a mediados do século XII, 1157, a morte de Afonso VII, que foi coroado en Santiago, a morte de Afonso VII, nace o reino de Castela, independente, e ao longo dese mesmo século XII, ao sur do río Miño, vai nacer o reino de Portugal. E Galicia vai sendo esa Galicilla de que falaba Ibn Hayyan, iso sí, incluindo o Bierzo, durante moito tempo. Ainda fixémonos que no século XIII Ximénez de Rada di esa parte de Galicia que agora se chama Portugal. Estáse producindo a división, a independencia de Portugal, pero que aínda se di, eso era Galicia, pero ahora chamase Portugal. E por fin, cando cheguemos a baixa, ao final da Edade Media, a baixa Edade Media, pois xa claramente Galicia é a Galicia de hoxe, xa non inclúe, xa se sabe, por exemplo, a titulación de Fernando Fernando III, o Santo, se di, no seu selo do seu signo, se di que e formase un pareado, e é reis de Castela e Toledo, por unha parte, reis de Castela e Toledo, e de León e Galicia, ou de Galicia e León. Pero dentro do territorio galego xa se diferencia, por unha parte, o territorio leonés. Os límites non quedan moi marcados, porque tampouco hai institucións propias, entón non quedan marcados, verémoslo agora. Pero sí, efectivamente, vai aparecendo León con personalidade propia. Sabe que os leoneses non son galegos. E, además, aparece outro concepto, que é o concepto da Casa de Castela. De tal maneira que os reis, moitas veces, para abreviar, se vai chamar reis de Castela, aínda que nos títulos inclúen e van a englobar todos e cada un dos reinos de que son reis. Pero tamén a veces se abrevia desa maneira. Vemos o cuento do século XIV, reis e reinas que foren despois deles da Casa de Castela. En Galicia vaise considerar cabeza de Galicia xa non León, sino Santiago, cabeza do dito reino de Galicia, se vai chamar no século XV. Pero ese límite oriental de Galicia vai estar no Bierzo. De tal maneira que son repetidos os testemunhos de peregrinos que van describindo o camiño que fan a Santiago e escollo un deses testemunhos que nos di Ponferrada, fin, en francés, fin de España, commencement de Galice. Ali empeza Galicia. Isto vai cambiar no final da Edade Media. Aínda no século XIV, Froissart, miren aí rapidamente, cales son as fórmulas que utilizan, din en España, en Galicia e en Portugal. Sabes aínda que Galicia é algo distinto de España. Por que? Porque do termo España se apropia Castela. Unha vez que os reis de Castela van incorporando reinos musulmáns, que eran os reinos verdadeiramente de España, do califato, unha vez que os van incorporando, eles pasan a ser reis de España. Pero en Europa sábese que Galicia era algo distinto. A finais do século XV, os documentos de Xoán de Gante, do duque de Lancaster, no seu rexistro, falase dos Chevaliers d'Espagne,
E sempre que se fala xente procedente de España, é xente procedente da coroa de Castela. Ás veces sexan de onde sexan, de Galicia, de Castela ou de onde sean. Porque, como di Froissart, Castille con Anton España. Ven sendo sinónimo. Castilla ven sendo sinónimo de España. E a última, e aquí rematei, o último cambio prodúcese a finais do século XV, como xa dixen, que despois da rebelión de dous sucesivos condes de Lemos, os condes de Lemos eran señores do Bierzo, despois das súas derrotas ante os reis católicos, a cidade de Ponferrada incorpórase á coroa e o resto do Bierzo, señoríos de Cabreira e Ribeira, que se chamaban, van a pasar os Pimentel, condes de Benavente, e entón, a partir de aí, o Bierzo xa deixa de considerarse. Por lo tanto, Galicia ten un percorrido completo do seu corónimo, atopamos hoxe, pero España non. En España vai seguir habendo unha confusión. Que é España? España é a península, pero políticamente Castela, e eu adianto unha atrevida hipótese, e é que eu creo, pero iso habría que facer un seguimento estadístico, creo que España vai ser o que nos entendemos hoxe por España, é dicir, a Península Ibérica quitando Portugal, por exemplo, probablemente a partir da restauración portuguesa do século XVII. Probablemente aí Portugal deixa de chamarse España, xa non é España, os reis de España son os reis da coroa de Castela, e probablemente a partir de aí se empece a identificar España xa non como a Península Ibérica, porque é curioso, bueno, curioso non, é o normal, que ao longo da Edade Media e gran parte da Edade Moderna os portugueses se siguen considerando en España, pero non políticamente, de maneira lógica, senón desde o punto de vista político. A partir do século XVII, Portugal é Portugal e xa non é España. Eu creo que o percorrido de España sería ese, moi longo, fora do noso espazo, e o de Galicia remataría nada de media. Moitas grazas. Ben, moitas grazas, Anselmo. Rematou no tempo estipulado. Ben, agora ábrese un turno de preguntas. Quen que ir a preguntar algo, non sei se hai micrófono sin fíos, non hai, non hai. Hai polos problemas. Bueno, a ver se quen pregunte que teña boa voz. E se non, ben, hasta aquí é pregunta. Hai alguén que queira preguntar? Sí, Ana. Moitas gracias. Bueno, dixen que tiña aquí este libro que me regalou unha leonesa amiga. Está ben, un libro, non sei se conoces o autor, Chao Prieto. Bueno, de difusión. É o que ten de novidade con respecto ás historias tradicionais é que, efectivamente, basease moito na documentación que acaba de facer un percorrido Anselmo. O sea, a Galicia
Astorga está na Galicia, no centro de Galicia, León tamén, etcétera, etcétera. Ten iso de positivo, incluso ten unha vena anticastelanista, porque é un libro leonesista, pero ten as contradicións, non? O sea, ata o século XI, pois, a pesar de que recoñece que todos os documentos, os árabes chaman de liquilla, etcétera, etcétera, pois sempre tira a rimasco a súa sardiña e acaba chamando a Reino de León. Non é o costume de sempre. Ben, tengo as partes positivas. Por exemplo, di aquí, en crónicas e documentos extranjeros, francos, andalusíes, vikingos, anglosajones, papales, al hablar de estos primeros monarcas, fala da Alta Idade Media, se designa su reino como Galicia de muy diversas maneras, rey de las Galecias o de las Galicias, rey de la Galicia o de Asturias o de Asturias y Galicia, Giliquilla, musulmanas, el reino de Santiago, Jacobuslan, etc. En raras ocasiones se denomina reino de Asturias, en singular, e así, pero... bueno, explica que é a división da época romana, justifica todo eso, non? E só unha vez di que lle chama reino galaico asturiano leonés, que con esta convención que tamén lle chamamos galaico portugués, para levarnos ao franco-portugués o seu idioma medieval, pois podía valer, non? Pero incluso tamén fala de regnante en León, pero é difícil descabalgarse dese concepto de reis de León, do concepto de rei de León, e xa non digo nada. Bueno, el nega a existencia do reino de Asturias tamén, non? Xa digo, pois, ten o de positivo isto, pero aínda non dá o paso completo para recoñecer que ata, polo menos, o século XI ou XII, como dixeches ti, pois o reino en realidade era Galicia, e non se coñecía outro, non? Incluso di que unha cousa que despois el se contradí. A nadie se le ocurriría hablar, falando do reino de Asturias, del reino de Cangas ou do reino de Pravia ou de Oviedo. En cambio, pois pasa igual co antigo Alegio. A antigua tamén é o mesmo caso que León. De modo que, ben, pois é un libro interesante, bueno, dá os seus pasos, pero aínda non rompe totalmente porque a inercia do reino de Asturias e de León pois ainda segue, non? Bueno, intervín eu para a ver se hai alguén máis que interveña por aí. Alá atrás. Alá atrás, a ver. Non sei que... Sí. A min, home, fago, e o digo e recoñezo, pois, porque nos fai falta. Pero non me gusta os récords, non? Pero é así. É dicir, o reino suevo, e Idacio fala dos reis suevos, establecese sobre o ano 410 por un foedus, por un tratado ad inhabitandum, que os suevos establecense na Galaequia, no extremo occidental da Galaequia, e acaban rapidamente dominando toda a provincia da Galaequia e o norte da Lusitania, e establecen un reino. É o primeiro reino territorial. Reis, hai máis nesa época, pero son reis nómadas, no sentido que nós podemos entender un reino que é con un proceso de territorialización, é o primeiro que se establece no ano 410. Ata o ano 476, máis de medio século aínda, sigue existindo o Imperio Romano, sigue habendo emperador en Roma. E o único reino que existe no solar do Imperio Romano é o reino que os suevos fundan en Galicia, aínda que efectivamente Idacio se empeñe en que os suevos, se empeñe motivadamente en gran medida, en que, bueno, Requiario
que o terceiro rei suevo, pois probablemente naceu en Galicia xa. Pertence probablemente á primeira xeración que chega, supoñamos, se di que a época, que a idade de plenitude política dunha persoa estaría nos 40 anos, e non sei a que idade chegaría Requiario a ser rei, pero por aí andaría. E teñamos en conta dous elementos moi importantes no que é a síntese de comunidades que permite a formación dun auténtico reino ou dunha auténtica, vamos a chamar así, nacionalidade ou embrión de nacionalidade ou como se queira. Ando con moito cuidado porque se ten moito medo os nomes. Requiario decide a conversión de todos os suevos, hai dúas conversións, esta é a primeira. En fin, decide a conversión de todos os suevos, el mesmo é católico, decide o abandono do arianismo e a conversión ao catolicismo, co cual deixa de haber diferencias entre galaico-romanos e suevos, por moito que a Idacio lle doa. Idacio é un conspirador. Claro, Idacio é un home da alta clase de terratenentes galaico-romanos e, además, está continuamente actuando, indo el mesmo de emisario ante as autoridades romanas, é lo que quere o restablecemento do imperio, inda que veñan os visigodos. Sufriu prisión, que eu non sei como castigaron tampouco, 3 meses de prisión e o soltaron os suevos, pero, en fin, é un home que está conspirando, non admite de ninguna maneira os suevos, pero é certo que con Requiario se produce a conversión ao catolicismo e, sobre todo, hai outro detalle que non nos pode pasar de ninguna maneira desapercibido. Requiario emite moeda ao seu nome e é o primeiro monarca xermánico que o fai. Iso era patrimonio exclusivo do Estado. Só o emperador podía emitir moeda e en todo o territorio do imperio todo se fai por orde do emperador. Pero a mediados do século V Requiario emite unha moeda da que, por fortuna, quedan varios exemplares en Portugal, en Alemania, en Francia, quedan varios exemplares nos que no anverso ainda está o busto do emperador de Honorio. Pero, na outra cara da moeda aparece a lenda Iusu Requiario Reges, por orden do rei Requiario. Isto non se dá en ningún outro lugar de Europa. Entón, con todas as precaucións que queramos tomar de que aínda non se produce efectivamente unha completa síntese que ainda se pode falar de suevos e de galaicos, certamente o reino que se establece en Galicia no século V é o primeiro reino que se establece en Europa. Occidental. Alguna pregunta máis? Pois entón damos por finalizada a conferencia de Anselmo e agradecemoslle pois que esta clarificadora conferencia. Gracias. Moitas gracias.